Algúns estradenses, hoxe especialmente, probaron un leite que pronto será o máis probablemente vendido da estrada, ou ao menos o leite que se escolla inicialmente para aquelas persoas que buscan un produto de calidade. E é que durante a fin de semana instalouse no entorno da Praza de Abastos a primeira máquina expendedora de leite do día, leite fresco, e ademais un leite que ten unha serie de ventaxas importantes que se foron debullando xa en distintos congresos, e algunhas delas tan especiales como que a máis rica en omega 3 do mercado. O promotor da idea está con nós, ele é Jesús Conde e é o propietario de Gandería Conde das Esteiras. Jesús, moi boas noites e moitas gracias por chegarte ata aquí. Boas noites. Bueno, contanos, toda a fin de semana estuvestes traballando con uns especialistas que tiveron que vir expresamente de Italia para esa máquina que xa está colocada na Praza de Abastos, pero, bueno, hasta agora en proba, non? Certo, chegaron o sábado a mediodía, estuvemos, foi unha labor intensa, non paramos, entre sábado e domingo estuvemos facendo probas de todo tipo, para que en principio cando se faga a inauguración pois que todo salga perfecto. A inauguración que será xa a final desta semana? En principio será o sábado ás 12 do mediodía. Teremos aquí as autoridades do Concello, en principio do Concello. Teño que pasar a invitación a todos os políticos, tanto do goberno como da oposición, para, bueno, se teñen a ben acercarse hasta aí o sábado, como dixen, ás 12:30. O sábado ás 12:30, por lo tanto será ás 12. A inauguración, por certo, con degustación de leite ou de produtos do leite. Non teremos viño neste caso. Non, sen lugar a dudas. Habrá uns pinchos, habrá leite e auga, algo tan natural como auga mesmo. Bueno, pois a máis a inauguración que será o punto de saída para este proxecto, un proxecto que ten o apoio neste caso do Grupo Líder, non? Que tevo un pequeno apoio do Grupo Líder para instalarse na estrada, non? Certo, sí. E que ademais ten unha referencia importante porque é unha leite do día e ademais, como dicíamos, unha leite, bueno, perfecta e incluso superior a outras moitas que están no mercado. Sí, en principio, sí, de feito, eu para vender unha cousa teño que creer nela. Estou perfectamente convencido, polo menos o que me din os análisis, as analíticas que se fan de modo periódico, pois que estamos entre un bo produto, que ten un sabor bo, para min excelente, pero bueno, cada un ten que juzgar si sabe ben ou non, e despois que é un produto completamente natural. Iso temos que ter claro, que aquí non hai añadidos ni nada, o sea, iso é todo en base á alimentación das vacas, e as vacas intentanse que estén no mellor estado posible, tanto a nivel de habitáculos, de camas, como a nivel de aparatos digestivos e todo iso. Todos os días cambiades o leite, non? Sí, será para cambiar. Agora estuvemos con as pruebas, de feito me den unhas cantidades pequenas. Sí, que curiosamente acabáronse, é dicir, botaron apenas unha mañá. Posiblemente algunha máis pruebas igual facemos daqui a sábado, pero bueno, serán pruebas únicas exclusivamente. Non é extraño que nun momento determinado que a máquina diga que non hai produto. Entonces, a partir de sábado sí que será dun modo continuado, e a idea, o feito vai ser que se vai a repoñer o leite todos os días. Empezarase por pequenas cantidades para mirar a ver como vai o consumo, pero a idea é de cambiar o produto todos os días. O prezo que vai ter na máquina para aquelas persoas que queiran de alguma maneira xa empezar a pensar en cambiarse ou ir a comprar ese leite? O precio do litro de leite é a €1. Digamos que a máquina ten dous apartados. Un é o de envases e outro é o suministro de leite. Entonces, neso de envases, no tramo de envases, hai unhas botellas de plástico e outras botellas de cristal, con diferentes precios. Entonces, o precio da botella de cristal, que son decoradas, o sea, eu nas botellas non teño margen absolutamente ningún, porque non é a miña intención. Claro.
pois as botellas de plástico salen a 30 céntimos, as botellas de cristal salen a 1,50. Son decoradas, son preciosas, pero eso trouxe unha promoción, realmente trouxe unha promoción pequena, porque, bueno, parecíame que o precio non, bueno, non me parecía alto. Sí. Curiosamente, onta a noite metemos, non sei se foron 12 ou 13 botellas, queda unha porque está alá para atrás e igual a xente non a ve. Pero bueno, de plástico, son a 30 céntimos. Entonces o proceso é moi simple. O proceso é, primeiro hai que sacar a botella, meter 30 céntimos. Unha das cousas que ten a máquina, iso hai que entendelo ben, é que a máquina non dá vuelto. O sea que hai que meterlle cantidades exactas. O sea, hai que meterlle os 30 céntimos, ou se queres dúas botellas, metelle 60 céntimos, ou se queres tres botellas. Unha cousa, pero podes levar ti, por exemplo, da túa casa unha botella e non sacas a botella na máquina? Certo, o sea, o objetivo é ese precisamente. O objetivo é que esa botella, tanto sea de plástico como de cristal, a de cristal por así decir eterna, claro. Pero a de plástico o que se pretende é que dure, pois todo o que dure o plástico, vamos, claro. O sea que queres decir que se che dá para 20, se a cuidas e che dá para 20 procesos ou para 25 ou para 30, pois ti non tens que comprar outra botella. Única e exclusivamente o botellero está para suministrar a aquela xente que por lo que sea non ten botella. Entonces o primeiro paso é sacar a botella. Despois de que saca a botella, que eso ten as filas, teñen unhas numeracións, é moi sencillo, ti metelle, vamos a partir de que queres unha botella de plástico. Mételle os 30 céntimos, ti miras onde hai botellas, o sea, en que número de fila hai botellas, e marcas nunha botonera que ten ali, marcas, xusto, imagínate que seamos a botonera, o sea, a fila número 12. Sí. Márcalle na botonera 12 e ela automáticamente deixache caer para un recolledor, sí. A botella. Colles esa botella, ten un lugar ali para depositar o tapón. Entonces depositar o tapón e meterlle, por exemplo, a botella de litro e medio. A botella de plástico de litro e medio. Entonces esa botella de plástico, ti queres coller litro e medio de leite, lógicamente, sí. O sea, o máis lógico é que queras levar a botella chea. Claro. Bueno, pois esa botella colles e meterlle un 50 no monedero da dispensadora de leite. E no momento que lle metes un 50, apareceche que a porta, ten unha porta que cerra automáticamente. Bueno, pois esa porta fai un ruido, unha vibración. Ti abres a porta tranquilamente, metes a botella no seu sitio e ten dos botóns, un verde e un roxo. O verde é para comenzar o suministro de leite, e o roxo no momento que queiras, púlsalo e paras, no momento que queiras. Pero ela bota porcións, por así decirlo, porcións, aparte das cantidades que ti lle mete, bota porcións dun litro. Pero ti imagínate que tes un saldo de euro e medio, o sea, un 50, sí. Un 50. Entonces vais a botar un euro e ponche ali. Saldo pendiente 50 céntimos. Cárgalle outra vez o botón verde e botache esos 50 céntimos. Claro. Tamén podes ti levar un vaso, ter un vaso, por exemplo, e botache 20, ou menos que botas son 20 centímetros cúbicos de leite. Sí, porque é un vaso. Un vaso, o sea, meterlle 20 céntimos e botache, que polle ali o vaso e botache 20 céntimos. Un vaso de leite. E a calquera hora, estará operativo 24 horas, lógicamente. Sí, en principio a idea é que funcione 24 horas, o sea, 24 horas completas. Unha idea verdadeiramente espectacular, sobre todo, bueno, que en Galicia en este momento é a única que está, ¿no? Hai outras comunidades que creo que xa teñen este tipo de máquinas, sí. Pero en Galicia non. Sí, en Galicia que teñamos conocemento, pois non máis que hai esta máquina. Jesús, por que na Estrada? Porque o mercado na Estrada, lógicamente, o número de personas é menor que en outros puntos, bueno, pues estás cerca de Santiago, cerca de outros sitios. Por que escolliches a Estrada para instalar a máquina? Realmente escollín a Estrada un pouco por ir contra a natura, porque din que nadie é profeta na súa terra. En principio por eso, vamos. Entonces, bueno, pois eu quero ser profeta na nosa terra, e o que pretendín
foi que a Estrada, polo menos en primeiro impulso, pois que teña un repunte polo menos a nivel autonómico, vamos. Foi basicamente eso. Despois houve outras cousas. O sea, eso foi o primeiro punto, o sea, decidín eso. Porque todo Dios me decía, oye, Santiago, que ten máis población. Bueno, pois realmente dixe, no, mira, eu vou empezar pola miña terra, que onde vivo é a Estrada, e vou empezar por aquí. E despois decidín falando con algún político, pois do Concello, pois pensamos na Plaza de Abastos. Pero a Plaza de Abastos ten un inconveniente. O inconveniente son os horarios de apertura. Claro. Entonces, mirando donde lle voltas a Plaza de Abastos, pois o único punto que encontramos útil para este caso, pois era o Porche. Claro, porque aí ten que ter acceso permanente. Claro, foi o Porche este. Ten outros inconvenientes que non quizás non haxa lugar agora para deciros, pero sí, era un punto bo, partindo de que temos ali dous supermercados que teñen unha certa clientela fija, estupendos, por suposto, que eu os animo que veñan á zona, independentemente de que compren leite ou que non o compren, pero sí que veñan estes supermercados, o sea que hai unha pescadería, hai un comercio de alimentación tamén na zona, e por outra parte, pola miña banda, axudar un pouco tamén a potenciar a Plaza de Abastos, que algo mellorou, por suposto, que eso penso que igual observamos casi todos, pero sí que lle falta moitísimo. É triste ver que a Plaza de Abastos pois té un pouco como está, debería de ter moita máis xente. Esa é unha situación moi complicada da Plaza de Abastos. Sí, imagíname que sí, que sabesme do meu... No, está claro, é dicir, estamos vendo como esmorece pois ano a ano a propia plaza, pero en todo caso, bueno, esa iniciativa e outras que poden vir sempre poden axudar a concentrar algunha xente máis. Bueno, pois polo tanto, despois da inauguración, é dicir, ainda estades con probas, o luz da semana que ven, todo o mundo xa pode perfectamente ou xa antes? A partir de sábado. A partir de sábado xa, é dicir, o sábado e o domingo xa poden. Sí, a partir de sábado, de aí para diante, se Dios quere e todo vai como se espera, bueno, pois pode dispoñer toda a xente dun produto de primeira calidad. Pois a gandería da Xesteira, gandería Conde da Xesteira, que pon en marcha un proxecto pioneiro, alo menos en Galicia, ou alo menos no que é o noso entorno, na terra de un pode ser profeta, de verdad, xa verás como sí, e ademais ca ventaxa de que é leite non só cunhas propiedades impresionantes, sino que é leite do día, por lo tanto unha leite que ten, por un lado, todo o que son os controles sanitarios perfectamente ao día, pero por outro lado tamén ese sabor único e inconfundible da leite de sempre, da nosa leite. Por moitísimas gracias, de verdade, Jesús, por chegarte ata aquí e que xa moitísima sorte. Gracias a ti.